Bueno, boa noite a todos. Con pouca esperanza de que se escoite o que vou a plantexar nesta Cámara, visto o interese que estaba demostrando a intervención da voceira do Bloque Nacionalista Galego, estamos a tratar un tema que é moi importante. A canle pública galega é unha parte fundamental para este país, para a súa cultura, para o seu idioma, para a nosa personalidade e tamén para a nosa economía. Pero, parafraseando a Malcolm X, hai que cuidarse moito da actual TVG, pois podemos acabar alabando o opresor e odiando o oprimido, porque a actual TVG é un elemento de distorsión da realidade galega, é o órgano de expresión do Partido Popular pagado por todos os galegos e as galegas. E non só iso, un Partido Popular que inventa normas para perseguir os disidentes, que reprime e combate duramente aqueles que se opoñen a leis e normas injustas, resulta que, cando lle interesa, incumple as súas propias leis, as que eles aproban. Como neste caso, a Lei de Medios de Galicia, reiteradamente incumprida por interese electoralista do Partido Popular, primeiro nos seus objetivos, porque nin se cumple o pluralismo, nin a veracidade, nin a accesibilidade. En segundo lugar, porque non se nomea por este Parlamento cada ano o Consello de Administración, un Consello de Administración onde debería estar presente alguén de Ague non está, porque existe unha decisión política tomada polo bipartidismo deste país de excluir a Ague dese Consello de Administración, que nós non temos máis interese que participar para ser capaces de fiscalizar a realidade da canle pública galega. E tamén porque nesa Lei de Medios se dice que debe ser o Parlamento quen nomee o director xeral, e a día de hoxe seguimos sin que este Parlamento poida nomear o director xeral. Por certo, un director xeral que teria que ter dimitido por varias cuestións. Primeiro, por faltar a verdade e mentir na Cámara Galega, por venir a decir aquí que descoñecía a realidade sobre as devolucións do IBE, do ente público, e recoñecer nun documento oficial apenas unha semana despois que eso era así. Un director que tería que ter dimitido porque a unha pregunta deste voceiro na Comisión de Control, cando lle pedimos rectificación cando mentiu sobre unha actividade do noso grupo parlamentario, dixo literalmente que se tiveran que rectificar cada vez que decían algo erróneo, terían que facelo pola mañá, pola tarde, pola noite de todos os días. Eso significaría a inmediata expulsión do responsable público, e máis se tratamos de alguén que, en teoría, manexe unha canle que é de todos e todas, que ten que ser cando menos veraz. Por tanto, é indecente a actual situación da canle pública galega. Pero máis indecente é como se expresa a realidade deste país a través da canle pública. Como sucede, por exemplo, que os voceiros de Ague, cando salimos nas roldas de prensa que facemos neste Parlamento, moi poucas ocasións se escoita a nosa voz, e si se escoita alguén que interpreta o que nos dixemos nesa rolda de prensa. Como é posible que se sea capaz de poñer encima da mesa casos de corrupción de calquera lugar do país, menos dos de Galicia, que afectan a traballadores do Partido Popular ou a diputados do Partido Popular, que os existiron e siguen existindo? Como é posible que as informacións sobre o país veciño, Portugal, sexen apenas unha cuarta parte que as informacións de Venezuela ou de Corea do Norte? Cuestións que pasan solamente nunha canle pública como esta, non en calquera outro lugar normal. Por lo tanto, a canle pública actúa con esa choiva fina de manipulación que pretende modificar a realidade do país en base ao que quere o Partido Popular que coñece a nosa ciudadanía, e, por lo tanto, compre canto antes actuar para eliminar un problema que será a falta de credibilidade dunha canle pública necesaria e fundamental para o noso futuro. E máis, é tanto isto así que o propio voceiro do Partido Popular na Comisión de Control da TVG, o señor Baamonde, máis coñecido como Ayatola nesta Cámara, digo polas verbas que utilizou no seu día, non porque o chame así, dixo directamente nunha Comisión de Control que era un medio do goberno, un medio do goberno, que a TVG era un medio do goberno, recoñecendo a realidade, que na TVG se di e se fai o que manda o goberno, o que fai ou o que di a Xunta de Galicia. Por lo tanto, nos creemos que hai un trato discriminatorio respecto á pluralidade deste país, que non se traslada información de forma veraz e que, ademais, se trata de manipular esa realidade. E por eso compre cumprir a lei, unha lei que nos non compartimos, unha lei que non é nosa, pero que dice que no Parlamento, onde está a soberanía supostamente deste povo, é onde se ten que decidir quen é o director, unha cuestión que hoxe non se contempla. Por iso, as nosas enmendas para dúas cuestións: que se modifique o Consello de Administración conforme a lei e que se mude o actual director, que logo das súas declaracións e de mentir na
Cámara Galega non pode continuar nese posto ningún minuto máis. Máis nada e boas noites. Boas noites, señor Fajardo. Ni actuacións ilícitas de ningún deputado, nin ayatolas, ni nada que se lle pareza. Entón, faga... Bueno, no, aquí o que está claro é que vostede non é quen de falar de actuacións ilícitas de ningún deputado desta Cámara e, polo tanto, pídolle que retire esas expresións. E se non a retira, sabe que vai a ter unha chamada a orde e que as va a retirar esta presidenta. Ben.